A ver, lo pongo así y lo pongo. Moi bons días a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que paso xa a darvos conta dos asuntos máis importantes que tratamos na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar. Hoxe aprobamos as bases dunha nova edición do Lugo Termal, o programa de termalismo da Deputación de Lugo, a través do que favorecemos o benestar e a calidade de vida dos veciños e veciñas da provincia, ao mesmo tempo que impulsamos a actividade económica fomentando o turismo termal. Este sábado sairán publicadas as bases no Boletín Oficial da provincia e o luns xa se poderán formalizar as solicitudes para poder participar neste programa. Como novidade, este ano dotamos o programa Lugo Termal con máis investimentos, o que significa que aumentamos dos 91.000 euros aos 121.605 euros con respecto ao ano anterior, e isto representa unha subida de preto do 35%. Dotámolo de máis prazas, pasamos de 1.340 a 1.750 prazas, o que supón un 30% máis. Isto é debido á boa acollida dun programa que ano tras ano se supera tanto en xente beneficiada como tamén nas prestacións que se ofrece. Co programa Lugo Termal, a Deputación ofrece descontos nos balnearios de Lugo, de Pambre, de Guitiriz e Pantón ás persoas que están empadronadas na provincia e, como xa ben sabedes, con 50 anos de idade ou máis. Os beneficiarios poden acudir a estes establecementos cun acompañante que non teña necesariamente esta idea. Nesta nova edición, a número 13 do programa, os beneficiarios terán descontos de entre un 10 e un 20% en función da modalidade que escollan, con estancia ou sen estancia. Tamén, como en anos anteriores, haberá diferentes técnicas e tratamentos á disposición das persoas usuarias. Haberá 1.100 prazas con estancia repartidas do seguinte xeito: 60 no balneario Río Pambre, 500 no balneario de Guitiriz, 500 no hotel balneario Augas Santas de Pantón e 40 no balneario Termas de Lugo. Na modalidade sen estancia haberá 650 prazas, 200 no balneario lucense das Termas, 150 no balneario Río Pambre, 150 en Guitiriz e 150 en Augas Santas. O aumento das prazas en ambas modalidades reflicte o compromiso e a grande aposta que facemos dende a Deputación. Para que vos fagades unha idea, a Xunta de Galicia ofrece para toda Galicia, para toda a comunidade autónoma, unhas 1.230 prazas, que son 520 menos das que ofrecemos nos, a Deputación de Lugo, tan só na nosa provincia. Polo tanto, se temos en conta que o orzamento global da Xunta é 120 veces aproximadamente superior co que temos nos na Deputación de Lugo, é evidente que estamos facendo de novo un gran esforzo para potenciar a economía vinculada ao turismo termal e para apoiar os establecementos termais da nosa provincia, fomentando deste xeito a actividade en tempada baixa e desestacionalizando unha actividade que, como dixen, colleita éxito ano tras ano. Por outra banda, na Xunta de Goberno deste venres aprobamos colaboracións con 5 concellos e 2 entidades da provincia por un importe total que ascende a preto de $500.000 de euros. Por unha banda, no Concello de Láncara, aprobamos un acordo de colaboración por preto de 142.000 euros, dos que 110.000 os aporta a Deputación de Lugo e os restantes 32.000 os aporta o propio Concello de Láncara. Desta cantidade, da que aporta a Deputación, fundamentalmente van destinados ao acondicionamento dos camiños municipais que dan acceso a lugares da montaña como a Esfarrapa, a Casablanca, o Furco e a Cortella, situados na parroquia de Santiago de Cedrón, así como tamén os accesos a Bustelo, en este caso pertenecentes á parroquia de Vilouzán. Trátase dunha inversión fundamental, é evidente que se vai a poñer foco por parte do Concello de Láncara nas parroquias da montaña. Durante o próximo ano tamén podo adiantar que se vai a facer un esforzo por acondicionar todos os espazos das parroquias da zona da montaña do Concello de Láncara. Era unha preocupación
manifesta por parte do alcalde. Isto pon de relieve a colaboración interadministrativa entre unha administración que se preocupa, que é a Diputación de Lugo e o seu presidente, e outra que está interesada en buscar financiación para resolver os problemas aos veciños de Láncara, como é o propio Concello e o seu alcalde Darío Piñeiro. Gustaríame sinalar, con relación a esta actuación de mellora das vías municipais, que moitas destas cuestións que aquí se plantexan pois xa se pediron en subvencións a outra administración, concretamente a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular neste caso, e que rexeitou sin ningún tipo de motivación ao respecto. Polo tanto, é un claro exemplo de dúas administracións, unha Deputación de Lugo que apoia e defende os intereses dos veciños e veciñas de Láncara e outra Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, que se olvida reiteradamente de que os veciños de Láncara existimos. Noutra orde de cousas, decir que isto pon de manifesto a preocupación, como xa dixo o presidente, por as estradas provinciais e polas infraestructuras na provincia, porque non só se fai unha gran inversión e, como anunciou o propio presidente, a próxima semana se definirá e anunciará un plan de estradas a nivel provincial, sino que hoxe temos a grandísima noticia, feita polo propio ministro, polo Ministerio de Transportes, na que se van invertir na rede de estradas provincial do Estado, incluídas as distintas autovías e distintas nacionais, nada máis e nada menos que a friolera de 27,4 millóns de euros, o que contradice e pon en entredito moitas das afirmacións que está facendo o Partido Popular dende a oposición nesta institución. O compromiso cas infraestructuras nesta provincia é firme, o compromiso cos veciños e veciñas nesta provincia é indiscutible e se manifesta a través do BOE, do BOP, e, desgraciadamente, vemos que o investimento por parte da Xunta de Galicia no Doga sigue a ser bastante paupérrimo. O cal, pois, dende logo, pon en entredito todas esas acusacións que verten sin datos, sin fundamentos e sin argumentos o Partido Popular continuamente. Fronte aos relatos falsos do Partido Popular, nos presentamos datos firmes, total e absolutamente verificables. Outro concello co que aprobamos actuacións é o de Trabada. A Deputación achegará 105.000 euros para realizar fundamentalmente tres actuacións. Por unha banda, máis de 51.000 euros para a construción dun circuito para bicicletas e monopatíns no Complexo Deportivo Municipal de Santa María. E por outra banda, inclúense tamén outros 53.000 euros para condicionar os seguintes camiños: o acceso a Penaquente, que conecta co núcleo do Barreiro, ambos na parroquia de Sante, e tamén se realizarán melloras nos accesos que conecta Vilaxoá con a Pereira, na parroquia de Vilaformán, e nos que comunican a estrada Lupe 6102 co núcleo de A Igrexa, na parroquia de Balboa. Tamén aprobamos colaboracións cos concellos de Foz, Taboada e Barreiros. No caso de Foz, achéganse máis de 81.000 euros para a sustitución do lucernario na piscina municipal. En Taboada destinamos 50.000 euros para o condicionamento do espazo onde se celebra a Feira do Mercado Tradicional da Vila, e no Concello de Barreiro aportamos 37.000 euros para a mellora das prazas nas parroquias de Santiago e San Miguel de Reinante. Por último, no que ten que ver con acordos, aprobamos colaboracións con dúas entidades da provincia. Achegamos 16.160 euros á Unión Deportiva Folgueiro, do Concello do Vicedo. Trátase dun importante apoio para garantir a continuidade dun club cunha sólida traxectoria de 21 anos. A Unión Deportiva Folgueiro é máis que un club, como eles mesmos denominan, xa que xoga un papel esencial na vida da comunidade, do concello, xa que non só promoven o deporte, sino esa vida saudable entre os veciños e as veciñas, especialmente entre os máis novos do concello. Polo tanto, eu creo que está máis que xustificada esa axuda con unha asociación deportiva que favorece a integración e a vida comunitaria na súa vila. Así mesmo, colaboramos con 20.000 euros coa Asociación para a Promoción Territorial Montañas de Courel para a celebración do 22º Simposio sobre a Ensinanza da Xeoloxía que se realizou este verán no Xeoparque e que reuniu a máis de 775 profesores de toda España, poñendo en valor e dando visibilidade a este importante espazo natural.
E para rematar, no que ten que ver coas estradas provinciais, na Xunta de Goberno desta mañá tamén aprobamos o proxecto para condicionar un novo tramo da estrada Lupe 1301, que conecta os concellos de Seoane do Caurel e Pedrafita do Cebreiro. Concretamente, esta actuación afectará o tramo que vai dende o punto kilométrico 6,8 ou 7,3 e contará cun investimento da Deputación de preto de 400.000 euros. As obras consistirán en dar continuidade á mellora do trazado, ampliando o ancho da vía, como xa fixo a institución provincial entre os kilómetros 7,3 e 12,5. Así, continuando, dando os pasos necesarios para rematar de arranxar os 6 kilómetros que quedaban pendentes para a rehabilitación completa desta estrada, tal e como se comprometera o propio presidente. Nos últimos anos, a institución provincial destinou máis de 1 millón de euros para a mellora concretamente desa estrada, fundamental para as comunicacións da montaña. E remato como comezaba este investimento nas estradas provinciais, non deixa de ser outro claro exemplo que siga a poñer en entredito esas informacións baleiras, pouco constructivas e diría que mentirosas do Partido Popular, especialmente nesta institución, porque somos capaces de desmontar os seus argumentos e facémolo con investimentos, investindo en estradas provinciais, investindo en infraestructuras municipais que a Xunta lle nega reiteradamente aos concellos onde non goberna o Partido Popular e vendo como o Ministerio de Transportes, neste caso dun goberno socialista, vende inxectar 27,4 millóns para a mellora integral de máis de 200 kilómetros de estradas de titularidade do Estado. Co cal, reitero, cando se fan as afirmacións hai que facelas con datos e con argumentos. Non se poden soster relatos que non teñen por detrás ningún tipo de sostén, nin se poden demostrar que o que habitualmente leva facendo o Partido Popular, que eu teño a sensación de que realmente o que lles molesta, porque ante ese anuncio que fixo o presidente dese plan de estradas provincial para o vindeiro 2025, estánse a poñer moi nerviosos porque ven que o investimento en estradas este ano se incrementa nun 42%, o que supón un incremento enorme que vai a contribuir a mellorar a mobilidade en toda a provincia de Lugo. Moitas gracias.